O Cidade de Ribeira fíxose cun empate no feudo do Negreira. Os ribeirenses mandaron no marcador dende o minuto 12, pero un gol de penalti no 84 dos locais privounos da vitoria. O domingo disputouse na preferente un dos partidos da xornada nesta competición. O Negreira segundo e o Cidade de Ribeira quinto medíronse nun duelo de altura que tivo emoción ata o final, pero que rematou en táboas. Os branquiazuis sabían que se enfrontaban a un duro rival que leva amosando o seu gran nivel toda a temporada, pero saltaron o verde do municipal Jesús García Calvo coas ideas claras. Os pupilos de Manuel Ángel Pena despregaron o seu xogo e tomaron a iniciativa ata poñerse por diante no minuto 12. Jorge Viturro non perdoou ante a portería rival para inaugurar o marcador. Houbo máis ocasións por parte dos dous equipos, pero o choque foi iso descanso co 0-1. Poucas novidades se viron sobre o verde tras o paso por vestiarios, polo que o marcador non se movía pese aos intentos dos dous equipos de bater a portería rival. Cando todo parecía indicar que o Cidade de Ribeira sumaría 3 importantes puntos, o colexiado sinalou penalti no 84, favorable ao conxunto local, e o lanzador do Negreira, Alberto Freire, non errou para poñer o empate, 1-1 que lucia no marcador tras o subío final. Con este tropezo, os ribeirenses caen ao quinto lugar ao ter 43 puntos, un menos que o Lalín, que o adiantou na táboa, e rival co que teñen pendente un partido aprazado. O Cidade de Ribeira segue en fase de ascenso, pero non se pode relaxar porque San Tirso está a só un punto por debaixo dos branquiazuis.